Benvindes máis unha semana a Galifreiceibe. Hoxe vamos falar do episodio 3 de Doctor Who Flash, que ten por nome Once Upon Time en inglés e nos demos en chamar en galego Non era sen tempo. Hola Lorena, que tal estás? Hola, estou confundida. Estás tan confusa que te feres a ti mesma? Sí, así mismo. Ben, entón, que che pareceu o episodio? Vamos comezar polas notas. Que nota lle pos? Sí, empezamos polas notas. Veña, pois... Non é que non me gustara, solo é que non entendín nada. Ben. Que unha cousa non ten que ver ca outra. Así que... creo que lle vou a dar un 6,5. 6,5. Sí. Onde vas? Onde vas? Un 6,5. Sí, porque creo que ao primeiro lle dei un 6. Ao segundo dei un 7. Sí. Creo recordar. Porque era como máis claro e conciso. E este ten moito wibbly wobbly, que está guai, pero tanto que non se entende. Entón, non é tan como o primeiro, que había demasiadas cousas desconocidas, agora xa conocemos máis, pero é un lío importante. Así que eu creo que queda nun 6,5 cun un pequeno apuntamento. O final doulle un 8 polo menos. Pero non fai media co resto do episodio. Teño medo do que vayas a puntuarte ahora. A ver, eu doulle un 5. Uf. Lembremos que lle dei un 6 o primeiro episodio e un 7,5 o segundo. Sí. E este ten un 5. Para min é o peor dos tres. Por que? Ten o mesmo problema que ten o episodio 1, que mete moitas cousas. Sí. Só que este episodio 3 mete máis cousas por riba das que xa metera. O sea, é como xa tes metido moita cousa no primeiro episodio. Tens que ir resolvendo pouco a pouco para que cando chegue o 6 estexa todo resolvido. E en vez de facer iso, isto o que fai é meter máis cousas. Máis cousas por riba do que tiña. Entón, aínda que isto se cadra no futuro tamén funciona moi ben, como falaba no primeiro, eu penso que como episodio en sí non funciona. Entón, para min, é o máis frouxo dos tres. Pode ser, entendo que dis, pero, bueno, sí, claro, entendo que dis no sentido de que, por exemplo, o segundo parecía que empezaba a resolver. Empezábase a saber un pouco máis do fluxo, de os ontaros porque se meteran aí aproveitando o tema, tal, parecía que avanzaban. E aquí é verdad que volven a meter máis cousas. Sí. Ni siquiera só o fluxo, agora hai máis cousas. Claro, eu creo que os episodios impares son todos de meter cousas así a ferro, e os episodios pares son os que teñen máis estrutura de episodio normal e resolven cousas. E polo momento, o episodio 1 foi moito de introducir cousas, o episodio 2 resolveu e contou unha historia en si mesma ben explicada, un episodio máis normal. Este está mal, o sea, mete moitas cousas, quero dicir, non está mal, mete moitas cousas. E o episodio 4, que no momento de gravar este podcast xa saiu, e eu levo un par de días esquivando spoilers, ten pinta de que vai ser un episodio tamén de contar unha historia ben contada. Despois o quinto, pois será outra vez mal, e o sexto será o mellor episodio da historia de Doctor Who. Por favor, Chibnall. Porque tes que facer unha cousa ben. Porque senón esta temporada vai estar mal. Ti confías en que o teu querido Chibnall faga o mellor episodio de Doctor Who? Non. Eu en Chibnall non confío. Mas é o que necesita. Esta temporada ten que quedar ben feitiña, por favor. É que Jodie merece ser lembrada como unha doutora boa. Porque é unha doutora boa. O problema son os guións de Chibnall. Entón, Chibnall, por favor, faino por Jodie. Faino por Jodie. Jodie merece. Jodie merece todo o noso amor. Sí. Entón,
No final do episodio anterior quedamos con Jas e Binder para ser empregados como no lugar das Mouri. En este seguimos nese momento e coa doutora intentando resolver ese asunto. Entón agarra a Binder, a Jas e a Dan e levaos ao que se supón que é o corazón dunha tormenta temporal a salvo dentro do tempo corrupto. Correcto. Enténdese perfectamente, non sei cal é o problema. Sinxelísimo. Di unha cita na que se inspira para iso, que é salta e a rede aparecerá. Entón, a doutora conéctase coas Mouri para salvar a Jas e a Binder de ter que absorber a forza do tempo. Unha vez que están aí, cada un empeza a desaparecer un por un. E corte a historia de Bel. A historia de Bel. Porque xa ia facendo falta meter cousas novas. Porque había poucas cousas nesta temporada. Entón xa ia facendo falta meter máis personaxes, máis historias. Eu penso que era fundamental. Eu teño un apuntamento do principio da historia de Bel, un apuntamento de diseñadora. Non entendo porque non usan a mesma tipografía que a da identidade da temporada para os títulos de sitios, épocas, anos e todo iso no que están como a historia de Bel neste caso. Teñen unha identidade preciosa na era de Jodie e non están usando. Por qué? Por qué? De feito... Eu non digo nada. De feito, dúas cousas máis. Unha cousa que si fan é que as armas que teñen máis tarde teñen moito parecido co desaperfusador da doutora. Pero os títulos non. E, como terceiro dato, aproveitando este inciso, nas redes sociais, no Twitter polo menos, cada semana con cada episodio novo van cambiando o logotipo e vaise como rompendo cada vez máis. Entón, a historia de Bel. Apreséntanos aquí unha persoa que non coñecemos de nada, que está vagando por un mundo post-apocalíptico. Entendemos que é un planeta polo que pasou o fluxo, e por algún motivo o tempo non vai ben nese planeta, e por algún motivo tamén hai Daleks nese planeta, hai Cyberman, hai uns vagalumes azuis extraños que matan cousas. E temos entón a Bel andando polo mundo post-apocalíptico e como característica distintiva ten que usa un Tamagotchi. Vai cun Tamagotchi como que tiñamos nós nos anos 90. E o Tamagotchi super riquiño que ten como corazonciños e vai expresando emocións. Entón, vaise desenvolvendo a súa historia, vai vagando por aí e entón vamos aprendendo segundo avanza a historia, porque van interconectando outras historias e ao final aprendemos que está grávida, que vai ter un bebé, e que o bebé e que está procurando polo seu home. Sí. O seu home, neste caso, resulta que é Binder. Spoiler, é Binder o seu home. Sí. E entón aquí eu entendín, e aquí aí se cadra un pouco de confusón, eu entendín que o Tamagotchi que ten era o seu bebé, que son as emocións do bebé que se transmiten polo Tamagotchi. Entón, os corazonciños é o bebé que está feliz. Bueno, non un bebé, un feto, porque aínda non naceu. Entón, eu entendo que o Tamagotchi que ten, o que está é transmitindo os sentimentos que ten o feto dentro do ventre materno. Tú que opinas, Lorena? Tú entendeche iso ou non? Mira, eu non entendín eso. Eu pensei que era, pois, algo futurístico, unha inteligencia artificial do futuro co que ela viaxaba e que lle axudaba a cousas. Pero ten sentido que... A ver, ten sentido. Pode ser verdade o que ti dis é que se este comunicando co seu feto.
A min gustoume da parte da historia de Belle un pouco como estaba contada, porque me pareceu así como innovador un pouco, tamén como vía os Daleks, que era como o distrito Dalek, despois o distrito Cyberman, así como iba casi como si nada, como si non pasara nada por aí. Non sei se son eu creo que é bastante evidente tamén que tiña moito aire Star Wars e moito aire Rey. Totalmente. Estou totalmente de acordo. Eu tamén pensei iso cando vin. Sí. E temos como novidade, como novo monstro, os vagalumes azuis estes. Uso vagalume porque é unha palabra moi bonita do galego. Podía chamarlle luscofuscos, mas deciden vagalume. Que des que dicir dos vagalumes? A parte de que xa non nos chega polo visto co fluxo, porque porque conformarnos con eso, podendo ter outro enigma máis. Eu teño aquí anotado que son partículas de forza do tempo e que son minúsculos fragmentos da destrucción temporal. E entendo que provocados polo fluxo é que destruen persoas e non recordo se tamén obxectos ou non ao seu paso. Entón, algo máis que contar sobre a historia de Belle, aparte dos títulos horrendos? Pois sí, teño unha teoría, que como sei que gostas moito das teorías, teño unha teoría para ti. Unha teoría que non é miña, é unha teoría que vin por aí. Encántame que me estropees a serie, dalle. O bebé se están introducindo agora o tema todo este da muller que está grávida, que vai ter un bebé e tal, é porque o bebé vai ser importante. Non penso que vayan facer como que esa historia xa está feita, Binder non aparece máis e Belle tampouco, non. Será relevante. Entón, unha teoría que seguramente sexa mentira, mas está interesante, é que ese bebé é o Timeless Child. Ou sexa, que ese bebé, como foi criado, como foi enxendrado ao lado do fluxo, non? Co efecto do fluxo, pois da mesma maneira que Riverson tiña o poder de regenerarse porque fora enxendrada na TARDIS, pois ao ser enxendrado este bebé no fluxo, pois este bebé tería os poderes que ten de Timeless Child, que é a orixe da regeneración, que despois collen os señores do tempo. E ese Timeless Child despois resulta que é a doutora. Como te quedas? ¿No? Porque Chibnall é así. Pois non ten tan mala pinta. A min agora xa me ten sentido e todo. Ao final vai a ser o meu showrunner favorito. Eu non creo que sexa verdade e non quero que sexa verdade porque non quero saber quen son o pai e a nai biolóxicos do doutor, ou da doutora neste caso. Non quero sabelo. Sí, pero están dando xa máis datos cada vez como de Timeless Child que... De Timeless Child. Chibnall, arranxa isto, por favor. Sí. Dalle un xeitiño a isto porque... Bueno, e coa historia de Belle e de Binder tamén acabousenos o xipeo de Binder e de Jazz menos de nada nun episodio ala foi. É mellor, porque lembremos que o shipping bo é o de Jazz coa doutora. Esa é a parella que queremos ver. Chibnall. Eu prefería ver a doutora con Riverson, pero con Sedocho. Riverson non vai voltar, non teñas emocións. Eu sempre teño esperanza. Pasamos a historia de Binder, entón. Temos a historia de Binder, entón. Cando nos presentaron a Binder estaba nunha estación espacial chamada Rose, que estaba un pouco, pois, isolado do mundo, ali apartado, porque os seus xefes como que non o querían. Entón, e el cagaba bastante pros xefes. Dicía, porque estes cabróns mandaronme por aquí. Entón temos aquí a historia, temos o background de por que acabou aí. E a historia é que Binder era un soldado moi bo, e como era un soldado moi bo, asignárono para estar con The Grand Serpent, coa Grande Serpe. Unha persoa que eu non entendí que era tipo político corrupto, que é bastante... xa se lle ve que non é boa persoa. A Grande Serpe. Sí.
xa vamos dicilo agora. Non pode ser boa persoa e ter como nome Grande Serpe. Xa o nome xa indica. Entón, temos que a Grande Serpe fai aí unhas cousas bastante moral dubidosa, que nunha reunión pois manda parar de gravar e fai cousiñas aí que non debe facer, e entón Binder encóntrase en que ten dúas opcións. Fala coa súa superiora neste caso, que é Jazz, mas non é Jazz, porque aquí as liñas temporais están como un pouco wibbly-wobbly, entón parece que é Jazz, mas non é Jazz. E entón, falando con esta superiora, dille, mira, o tipo este fixo mal, e eu creo que temos que denunciar isto, porque eu xurei que ia servir uns principios e unha moral que non se está a cumplir. E dixo a tipa, moi ben, tú fai o que queiras, mas se eu reporto isto, este informe vai chegar ao tipo en cuestión, a Grande Serpe, vai no ver, el, como ten contactos, non lle vai acontecer absolutamente nada, e tú vas a acabar bastante mal. E dixo, mesmo así, é o meu deber, eu teño a miña ética, entón vou non denunciar. E entón acabou como acabou. E mandoulle unha mensaxe, entón, cando desterraron para lá, para esa estación espacial, mandou unha mensaxe á muller, que é unha mensaxe que despois Bell está pondo en bucle. Que é a grande revelación de sí. Era Binder o seu home todo o tempo. Que inesperado. Sí. Eu creo que está ben darlle unha historia a Binder e ver por que acabou ali, de onde sae, todo iso. Creo que o que o fai un pouco confuso é o tema de que apareza Jazz polo tema das alteracións temporais e todo iso. Eso é como que cho fai aínda máis confuso. Si xa hai como moitas líneas temporais ao mesmo tempo e aínda por enriba mas estás liando e confundindo, que non entendo porque a temporada vai diso, pero mo estás poñendo complicado de entender, aí é ao mellor cando falla un pouco o asunto. Claro. Mas a cousa é que levamos medio episodio ou máis, temos a historia de Bell, personaxe nova que se mete, a historia de Binder. E unha das cousas que eu valoraba moi ben desta temporada era que por fin nos íamos centrar en Jazz. E íamos coñecer mellor a Jazz e saber mellor a súa historia, porque nas temporadas anteriores, como había máis persoas na TARDIS, non desenvolveran ben a súa personaxe. E que fai Chibnall? Di, en vez de desenvolver a personaxe de Jazz, vamos a introducir a Bell, a Binder, a Dan, co seu canciño, e meter toda a historia da doutora, e ao final Jazz queda como... Porque é que ao final temos outra vez un Team TARDIS, sí, máis ou menos, formado por Binder, Dan, Jazz e a doutora, sí, que son o mesmo número de persoas que había na temporada anterior. Sí, cando, ademais, ao principio desta temporada se vían como Team TARDIS a ela e a Jazz, o sea, a doutora e a Jazz. Claro. E entón aquí acabaría a historia de Binder. Un pouco as orixes, saber que tiña que ver con Bell. Que é o que dis ti, serviranos para algo todo isto ou quedará en nada? Non se sabe. Eu entendo que algún papel importante terá polo menos Binder, que é o que se lle dou máis protagonismo. Claro, ou o teu bebé teórico. Bebé teórico. Gostei moito diso. Bebé teórico. Lembramos tamén que ao final destas dúas historias, a de Bell e a de Binder, é que Bell continúa na procura do seu home naquel planeta, e Binder, no final do episodio, despois de que se resolva todo, vai tamén a ese planeta na procura da muller, de Bell. E a doutora e o resto marchan. Entón, sí, fecha, en teoría. Sí, podería estar fechada, non penso que non, pero que como fechen así esta historia, mima, é que non ten pés nin cabeza. Non, non ten sentido que o meteran todo isto para nada. Algo a deber. A historia de Jazz. A historia de Jazz. Jazz é enviada pola doutora como o resto dos compaños á súa propia liña temporal para que estea a salvo, e a doutora intenta comunicarse con ela facéndose pasar, entre aspas, pola súa compañeira policía na súa época como ao principio de cando era policía, antes de irse
coa doutora na tardes. Intenta comunicarse con ela facéndose pasar, digamos, por esta compañeira, despois vese na súa casa coa irmá xogando a videoxogos e a doutora intentase comunicar por aí tamén. Supóse que a soliña temporal, mas os detalles non están exactamente igual como ela os lembra. E a doutora di que iso é porque hai un Weeping Angel que está aí a disrumpir a súa liña temporal. E, como falamos de videoxogos, eu non sei se se ve, detrás do merchandising de Doctor Who teño caixas con videoxogos, con consolas, e teño aquí teño videoxogos, maquiniñas e cousas. Entón, este é o meu tema. Eu vou recoñecer que durante este episodio detive un episodio en varios momentos para analizar que comando estaban a utilizar para xogar o videoxogo. E gastei máis tempo do que quería admitir procurando na internet ese mesmo comando. Entón, resulta que o comando que están a usar é un comando da Switch, un comando Pro da Switch, só que non é original, senón un third party, un feito por outra empresa, que non é Nintendo. Claro. Entón, podemos afirmar que están a xogar a Switch. A consola que están a usar é a Switch. É un comando que custa ao redor de 30 euros, mas a verdade é que non vos lo recomendaría porque non parece alá de moita calidad. Entón, se tendes unha Switch, case mellor buscar outro comando diferente. Mais, isto non é o único en que reparei sobre o videoxogo. O videoxogo, non sei a que xogo estaban a xogar, non sei se era un xogo que existe onde meteron un Weeping Angel ou era un xogo inventado. A min tiñame moitos vibes de Resident Evil. Entón, se sabedes que xogo é, se recoñecestes o xogo no episodio, podedes me deixar nos comentarios no YouTube ou polo Twitter @galifreiceibe que videoxogo era. O que sei dese videoxogo é que era un shooter en primeira persoa para un xogador. E estaban xogando 2 persoas. Vamos ver. Ponlle 2 xogadores. Unha pantalla non dividida. É difícil facelo ben. Sí. Non é difícil facelo ben. Ai. E vemos entón que aparece no videoxogo o Weeping Angel, que comeza a sair e entón Jazz ten que tirar a consola ao chan e pisala e destruíla. E aí vemos que non é unha Switch, cousa que é un erro de continuidade, porque claramente tiña que ser unha Switch, porque falamos antes do comando. Rompe a consola e entón xa esquecemos por enquanto o Weeping Angel. E tamén quero introducir outra cousa mal que fixo Chibnall. A irmá de Jazz está aprendendo a xogar o videoxogo porque quere mocear cun rapaz. Está a perpetuar o mito de que as mulleres non saben xogar a videoxogos e que o seu interese nos videoxogos é circunstancial simplemente por querer namorar os homes. E non é así. As mulleres, os homes e as persoas non binarias e todo o mundo en xeral, todo ser humano pode ou pode non gostar dos videoxogos. E xa está. E non importa máis nada. E non hai que perpetuar roles de xénero que están desfasadísimos. Por favor, Chibnall, estamos no século XXI. Fixestes moitas cousas ben. Por que tes que cagalo nisto? Toda a razón. Pois da historia de Jazz pouco máis que dicir en realidad, non? Vamos entón con Dan. Vamos entón con Dan. Antes de falar de Diane, vemos que Dan está no Liverpool do século XIX, nesta historia que non sabemos ben de que vai. E sabemos que está cun deses señores ingleses vellos non, antigos. E tamén hai vagalumes ali, vagalumes azuis destes. Tamén aparecen por ali. E non sabemos máis nada diso. Supónse que debía ser a súa liña temporal, mas non fai sentido que sexa a súa liña temporal porque Dan non estaba vivo no Liverpool do século XIX. E non explican máis nada diso. Deixan así como entrever cousiñas que supoño e espero que resolvan no futuro nun episodio. E dai pasamos, entón sí, a historia de Dan con Diane. A doutora dixo que a liña temporal non era só o pasado, senón tamén o presente e o futuro. E Jazz tamén di que a súa liña temporal non está exactamente como ela lembra, senón que ten cousiñas que son diferentes. Entón, esta
este encontro entre Dan e Diane, que é como se chama a súa proto-namorada, entendemos que non sabemos se acontece no pasado ou no futuro, se cadra é o pasado, mais ten algo de futuro do seu encontro, non estou certo. Entón, temos que Diane, a protonamorada de Dan, porque non están aínda saindo, mas enténdese que hai aí que os dous queren. Entón, temos a protonamorada que ten encontros con outros homes. E non lle vale ningún, obviamente, porque ela quen quere é a Dan, todos o sabemos. E Dan, entón, tamén conta unha... Deño un pouco tamén de historia a Dan, e conta que estivo a piques de casar, que estivo aí prestes, e que non o fixo porque no último momento a súa noiva, non, con quen ia casar, dixo que mellor non. Que estiven pensando é que non. E o pobriño, pois claro, quedoulle aí ese issue sen resolver, entón o pobriño pois anda a sofrer. A terapia como a todos dan. Entón Dan está tristeiro contando a súa historia dos issues que ten coas relacións humanas, e non ten máis. E xa está, e realmente esta é a historia de Dan, e que non ten moita cousa. Porque se queres meter tantas historias nun episodio, pois ao final acabas facendo que unhas historias sexan longas e con moitas cousas, e outras historias pois non teñan máis. E a historia de Dan e a de Jazz pois están aí, sí, de acordo. Por último, temos a historia da doutora, que ten un pouco dúas vertentes. Unha que foi a que fomos comentando xa, a de poñer a salvo aos compañeros nas súas propias liñas temporais e ilos avisando do que estaba pasando, de que todo estaba ben, que xa iba agora a arreglar todo. E, por outro lado, a doutora está aproveitando que está coas Mouri nese tempo roto para saber máis sobre o seu pasado, aínda que elas lle digan que é perigoso, que ten que sair de aí canto antes, ela está ansiosa por saber máis sobre o seu pasado desde que sabe que é The Timeless Child. Entón aparecen tamén por aí uns recordos que ela non percibe como tal, quere entender, senón que ela pensa que os está vivindo ou incluso que ao mellor son o seu futuro, pero que en certos momentos se ve nun espello ou se dá conta de que en realidade é a doutora fuxitiva a que volvemos a ver neste episodio. O sea que é pasado. Claro, porque hai un momento que che deixan entrever que non sabes cal é a realidade e cal non, porque está a doutora como confusa de que está acontecendo, onde estou, que isto, e rinse di, iso que tes pois nada, que che deu aí unha vertixe temporal. E aparte, a xente que está con ela teñen a apariencia dos compaños actuais. Sí. Entón, claro, non sabes se son ou non son os compaños actuais, porque non se comportan como eles. Entón... Nun momento, por exemplo, está Dan, que en realidad non é Dan, é o seu cansiño. Claro, é o cansiño que é o carvanista, que é o do primeiro episodio, que quería matar a doutora. Sí. E agora vemos que teñen unha historia en común no pasado, sí. E que algo lle debeu facer para que ir a matala. E tamén, queresme dicir que existe xente por aí que sabe sabe que a doutora ten un pasado previo coa división e en ningún momento lle pareceu relevante contalo. E gardan tamén o segredo, porque o doutor era coñecido en todo o universo. Non sei, vexo moito plot hole aí, moito buraco no... Ti non crees no Timeless Child, non crees? Non. O que penso é que Chibnall non pensa ben as cousas, non tiña ben pensado. Entón, como dato curioso, ou non tan curioso, porque eu xa o vi en algunha promo, pero bueno, a doutora vese en algunhas escenas que vai con outro abrigo ou con mesmo abrigo, pero do revés. E esas escenas creo que se corresponden coa liña temporal na que é a doutora fuxitiva. Eso creo, teria que repasarlo, pero isto sería, supoño tamén para resaltar e para diferenciar as dúas tramas da doutora neste episodio, a trama na que axuda aos seus compañeros a polos a salvo e todo iso,
é a trama na que quere saber máis sobre o seu pasado e se ve como a doutora fuxitiva. Isto é moi reminiscente, non sei se te lembras, tamén acontecía con David Tennant, o 10º doutor, e con Matt Smith. David Tennant tiña dous traxes diferentes. Sí. Un marrón, un castaño, e outro azul mariño. Cando as historias estaban no pasado, usaba un traxe, e cando as historias estaban no futuro, usaba outro diferente. Pois podes creer que eu sabía que cambiaba de traxe, pero nunca me... Sí, eu porque eu non me decatei eu porque o lin. Nas historias que están, penso que nas que están no futuro usa o azul, e nas que están no pasado usa o castaño. E despois, ás veces no presente, usa un ou outro. E tamén, segundo lin, e isto sí que non o vin eu, o 11º doutor, Matt Smith, tamén a gravata que tiña, segundo estivese no pasado ou no futuro, tamén usaba unha ou outra. Como podemos non saber este dato? Claro, isto teríamos que analizalo no futuro, no outro episodio, para ver como fai cada un dos doutores este tipo de detalles. Mas é moi interesante iso. Eu sei que Jodie ten varias... Tamén ten varias camisolas. Ten unha azul e outra como granate, vermella. Non sei, teríamos que mirar tamén a ver que pasa. Claro, mas quitando este detalle do casaco de Jodie, o importante é que no pasado, cando era de Fugitive Doctor, coñecía a Swarn e a Sur. Sabemos entón quen é o Passenger. O Passenger, esta terceira persoa que estaba con Swarn e Azure, realmente é como un arca que ten dentro moitos seres vivos. Entón vese no pasado que hai como varios Passengers que van matando, e cada vez que mata un, pois morren billóns de seres vivos. E entón, a maneira en que derrota a doutora ou a Swarn e Azur no pasado é que nun deses Passengers mete as Mouri, de maneira que son como un cabalo de Troia, que fan que se liberen as Mouri no templo este, e entón tomen control do tempo. E colle esa idea e usa no presente. Entón, porque nunha destas que di non, déxame 5 minutiños máis, dille as Mouri, non, déxame un pouco máis que teño que saber, as Mouri, que non, que vais para o presente que vas morrer. E ela, non, 5 minutiños máis, porfi. Pois, nun momento destes, entón, ao final, mandana para o presente, e entón ela di, vou facer entón a mesma técnica que fixen daquela vez, e tamén están as Mouri metidas dentro dun deses Passengers, tamén libéranse, e entón consegue que todo volte á normalidade, que o tempo volte a estar baixo control. E ao mesmo tempo que vemos que a doutora usou un Passenger como cabalo de Troia para meter as Mouri de novo aí, vemos que Azur e Swarn saben que o interese romántico de Dan é Diane, e teñen a Diane metida dentro do Passenger, dun dos Passenger. Entón dinlle, así doutora, tú farás tú que queiras, mas mira, temos aquí metidiña a Diane. Entón vese como un holograma con Diane dicindo, onde estou? E marchan na TARDIS. E queda aí a amiga cos outros, que os outros polo visto como que deixan entender que tiñan todo isto xa planeado desde o principio, que sabían que todo isto ia acontecer así. E entón, nun destes saltos que ten a doutora dunha liña temporal a outra, de repente encontrase cunha Time Lady bella, non? Unha señora. Que a señora lle di, doutora, que andas a facer? Que andas a enredar aquí nas liñas temporais saltando de un lado para outro? E entón que esta muller, esta Time Lady, entendemos que unha Time Lady parece que de Gallifrey non podemos asegurarlo, mas todo indica que sí. E nos créditos ten como nome, iso tive que miralo porque non me decatei, chamase Osok, escrito Ausok. Entón non sei como se lerá, porque está o nome non o digno do episodio, aparece nos créditos no final. Entón esta muller dille que o fluxo, que é unha cousa que está feita a mantenta, que é unha cousa de propósito, que non é unha cousa casual. É que se fixo porque ese universo ten que acabar e ten que ser destruído, é que a doutora ten algo que ver aí, que a doutora cando era a doutora fuxitiva, cando estaba na división, que fixo cousas para que isto se levase a cabo. O sea, que ela é a causante, en certo modo, do fluxo. Nesta vida que non lembra, pois causou o fluxo. E que está todo preparado para algunha cousa. E veremos entón o porqué. Porque nos futuros episodios veremos que é o fluxo
ou iso espero, Chibnall, veremos que é o fluxo e que ten que ver a doutora coa orixe do fluxo. Un pouco E de momento demasiado está como- para un episodio toda esta información, que che parece? Eu non sei como vai facer Chibnall porque faltan 3 episodios e ten moita cousa que meter en 3 episodios. Todo isto, ao mellor, non estaba mal nunha temporada regular na que tuveran os seus 2 ou 3 episodios e o levaras a cabo como drama principal e todo iso, pero explicar Claro. isto nun episodio... É que se isto fose unha temporada e cada historia destas que vai metendo fose un episodio e o tema do fluxo fose unha cousa continua, como na época de Matt Smith as fendas na parede, o crack in the wall. As ideas non están mal, a trama non está mal, pero ordenada de outra maneira, quizáis. Sí, estou de acordo contigo. Por si non era suficiente por este episodio, Temos o cliffhanger, sí. o cliffhanger. Pois resulta que voltan para a TARDIS e aquel Weeping Angel que estaba durante toda a historia de Jazz aí como presente, non que a seguía, Na Nintendo Pois Switch, resulta- que non era unha Nintendo Switch. na Nintendo 6 que non era Nintendo Switch, na consola. Pois resulta que ese Weeping Angel sae dentro da TARDIS e faise o control da TARDIS. The Angel has the TARDIS. Eu penso que esa frase é unha referencia a Blink, porque en Blink din a frase The Angels have the blue box. Entón eu penso que é unha referencia a esa frase de Blink nesta, porque sabemos que Chibnall é moito de facer referencias e leva toda a temporada facendo referencias a cousas dos outros doutores. Entón eu penso que vai por aí. Mas mesmo así, a frase é genial. Sí, e deixa aberto pa un capítulo que pode ser moi interesante. Entón eu penso que xa podemos ir acabando, que esta xente quererá ir dormir. Si, dan por rematado entón este episodio comentando Non era sen tempo e vémonos comentando o seguinte, A Vila dos Anxos. A Vila dos Anxos. Non pisques. Estou pensando, cala. Se non falei! Ois, como mola, son Dan e Dayan. Dan. Nunha espación espacial. Crees que eu falo como un anuncio de Hades? Non, afortunadamente non. É algo que valoro moito en ti. Teño aquí unha pelusa. Creo que vexo aquí na pantalla. Ai, Dios mío, que temos que volver a gravar todo. Sí, xa foi todo. Acabamos. Penso que está todo. Sí! Wow. Só tardamos 2 horas e 42 minutos en gravar o doxe. Non, Son as 12 menos 25, sí. Ainda me dá tempo a ver un capítulo de Smallville.